imos coa información deportiva o partido Noia Portus Apostoli Leganés sogarase o sábado a porta pechada pero poderá seguirse en YouTube Debido ás últimas restriccións impostas pola Xunta de Galicia, ata novo aviso, os próximos encontros futbolísticos disputaránse sen público, sendo o primeiro o deste fin de semana, no que os aficionados poderán desfrutar do encontro a través de Noia Portus Apostoli Fútbol Sala Televisión en Youtube. O partido inicia xa seis e media entre Noia Portus Apostoli e o Leganés. Por primeira vez esta temporada, Agustín Mouris terá as gradas completamente valeiras de afeccionados nun partido do primeiro equipo do Portus Apostoli. Esto rubricouse despois da publicación no Diario Oficial de Galicia das últimas restriccións aprobadas pola xunta, entre as que se sitúa a prohibición de acceso de público aos partidos disputados en Xangalego. Esta medida prolongarase polo menos durante tres semanas. Para intentar que o duro momento e a distancia non se note tanto, o noi a Portus Apóstoli asegurará a emisión dos encontros a través da plataforma de YouTube do Club. Dende a entidade expresan o seu deseso de que a situación sanitaria mellora antes posible para volver reunirse no Agustín Mourís e desfrutar do equipo con normalidade.